Aí estamos. Moi boa xente a todas, a todos. Estaba xusto colocando a webcam, bueno, xa me diredes no chat se me vedes ben ou non. Bueno, moi boas a todas, a todos. Antes de nada, feliz ano 2023. Este é o primeiro directo que facemos neste ano, é xa o número 63, se non me equivoco. Nada, é un directo moi interesante, con tres persoas que veñen en representación do colectivo O Ferrado, que lles vou a dar agora paso, e que vai estar moi interesante, e vamos ter moito que falar, e tamén vos seguramente moito que comentar no chat. Bon, se non me sabes o que hai xente por aí dentro da Argentina, moi boas, bueno, hai bastante xente conectada xa, a ver se pouco a pouco vades entrando máis. Nada, moi brevemente, esta conversa, como todas as anteriores, subímola sempre a nosa canle de YouTube, a cal vos animamos a suscribirse, e tamén subímola en formato podcast a nosa canle de iVoox. Logo, durante a conversa, irei pasando por aí as ligazóns. Entón, bueno, animarvos porque xa temos bastantes subidas e está moi interesante. Tamén dicir que en orgullogalego.gal temos un novo artigo, unha segunda parte dun artigo sobre roteiros en distintos lugares de Galiza. E tamén que se vos gusta todo este contido, pois animarvos en orgullogalego.gal a suscribirse e nada, a partillar o contido. Nada, voulle seguir dando paso. Bueno, hoxe igual tuxo un pouco por aquí porque estou con gripe, así que vamos a ver. Hola. Aí estamos. Hola. Hola, que tal? Bueno, escoitádesme ben, non? Supoño que sí. Perfecto. Sí, perfecto. Vale, bueno, estamos moi ben encuadradiños hoxe aquí, os catro. Moi ben, bueno, eu xa vos pido disculpas sobre anticipados se tuxo un pouco ou me vedes así con un caramelo, pero estou cun catarro de cabalo, así que disculpade por anticipado. Nada, non pasa nada. Bueno, vamos a comezar un pouco que dicía antes, a xente, hai máis 20 persoas conectadas xa, ao longo da conversa se queredes ir deixando preguntas, pois irás deixando por aí polo chat, ireinas lendo pouco a pouco, conversaremos pois un pouco sobre o proxecto, sobre o colectivo Ferrado, e bueno, de distintos temas que vayan surdindo, non? Entón, antes de nada, hoxe temos connosco a Pablo, a Noa e a Lucía. Entón, antes de empezar co tema, primeiro que me gustaría que vos presentárades, na orde que queirades, unha presentación así, pois, rapidiña para entrar en situación. Pablo, se queres darlle xa, veña, vamos abaixo arriba. Bueno, primeiro de todo, moitísimas grazas por convidarnos, Borxa. A verdade é que é un placer poder inaugurar a serie de conversas de Orgullo Galego deste 2023. Moi bo ano para todo o mundo que nos estea vendo e que nos mirará. Nada, pois para min é a segunda vez que estamos aquí, a primeira foi fantástica, falando do Alén, esta vez falando pois do colectivo Ferrado. Para que non me coñeza, eu son Pablo Diego Dios, eu son natural de Pontevedra, da vila de Pontevedra, ainda que estou moi ben sellado tamén o lugar da Fraga da Baixo, onde teño parte da miña familia que ten ali unha casa, tamén o lugar de Canelas, na costa, nas Rías Baixas. De formación eu son sociólogo, especializado na antropoloxía galega, dali que eu escribira o libriño este do Alén, con unha recopilación pois de moitas cuestións esotéricas, mitolóxicas, da historia, sobre todo pois da comarca de Terra de Montes, Pontevedra, Serra do Cando do Candán. Tamén son internacionalista, o que me levou a vivir por moitos lugares do mundo, logo falaremos fondamente diso. Pois a curta vida que teño xa me levou pola Holanda, pola Alemaña, polo Brasil, por moitos lugares de América e agora mesmo pois na Suiza, que é a miña nova patria de acollida. A mellor definición que podo facer, que é a definición que fago no meu perfil do Ferrado, é unha moi simple. Eu son un galeguista e un gaiteiro. Con iso se pode dicir todo. Moi ben, pois xa falaremos ti e eu sobre o tema de Suíza porque
Teño unha das ideas que tiña para este ano é facer unha conversa con xente que está na emigración en Suiza, concretamente, porque temos falado de Argentina, de outros sitios, con xente de Inglaterra tamén, pero xa falaremos aí que ando argallando algo. Nada, Noa. Vale, pois eu son Noa, non son de Pontevedra, senón de Nova York, nado aquí en Estados Unidos, mais vivín durante 4 anos en Galicia, estiven en Coruña como auxiliar de conversa, como, bueno, de feito a rapaza que está en Digo Chouat con Esther Estevez tamén é auxiliar de conversa, así que como me gusta que a xente intercambio de idiomas está tendo este intercambio de galego e inglés tamén. Pois estiven ali durante 3 anos en Coruña e logo vivín un ano na Rioxa, onde coñecín a Luís, que é outro membro do colectivo do Ferrado, por iso entrei, invitoume Luís a colaborar, e coñecín a esta boa xente, e aquí estamos. Pero eu estou de volta nos Estados Unidos, eu traballo na industria do viño, traballo nunha importadora, distribuidora de viños españois, franceses, tal. O meu proxecto persoal ten que ver co viño galego. Co viño galego, un recurso sobre o viño galego para angloparlantes en inglés, porque creo que é bastante importante, porque non só para coñecer a cultura galega, senón a través do viño, senón para coñecer aspectos de Galiza que os galegos, para que teñan a súa voz propia para falar dos seus produtos. Entón vai chamarse Wines of Galicia, Viños de Galicia, winesofgalicia.com, e vai sair a luz a finais deste mes. Pero co que ver co Ferrado, pois a min me interesa iso, o tema de intercambio cultural, de idiomas, da cultura de Galicia, o viño, claro. Joder, que xa comentan por aquí que ben falas galego, é verdad que tes un dominio total xa dele. Bueno. Moi boa, sin dúbida. E nada, rematamos contigo, Lucía. Bueno, pois eu son Lucía Rodríguez Fernández, son de Navia de Suarna, pero agora pásame como a Pablo, tamén tuve que emigrar e estou vivindo en Barcelona. Son dos Ancares, teño ali un proxecto que se chama Bargueiro dos Ancares, onde falo de diferentes cousas da miña zona, da despoboación, pero tamén de todos os proxectos que dan vida á zona, porque tamén son moitos. Tamén formo parte do Ferrado para escribir sobre a outra zona de Galicia que sempre suele quedar un pouco máis olvidada, que son as montañas de Lugo e Ourense. Tamén estou traballando en Aldear, que é unha rede de proxectos do rural tamén de Lugo e Ourense, que son proxectos culturais que, naceu fai pouquín tempo e agora estamos facendo bastantes eventos por diferentes aldeas e está sendo moi guai, a verdad. E despois tamén formo parte de varias asociacións da miña zona. E, sempre trato de facer cousiñas por ali. Estudiei Publicidade e Relacións Públicas en Pontevedra e ahora justo acabo de escribir un libro autoeditado e tal, pero, de momento só teño un exemplar e de palabras dos Ancares que se están perdendo. E nada, eso é un pouco todo. Pois tamén, non é casualidade, que hoxe vides os tres, pero contigo, Lucía, tamén tiña en mente, eu creo que xa lle comentar a Pablo, facer algo, porque este ano igual empezamos a facer así conversas directamente para podcast tamén e tal, e tiñamos pensado facer algo, tocar aí dos Ancares e tal, así que agora que xa queda o contacto feito, tamén falaremos ao longo deste ano, porque eu lín a entrevista, eu creo que foi na Voz de Galicia, non? A que te fixeron o libro e é moi interesante. Bon, os tres escribides no ferrado.gal, eu vou deixar por aquí na web, no chat, a web, o ferrado.gal, para que lle botedes unha ollada a toda a xente que está desconectada. Ten artigos moi interesantes, en cousas vamos a fondar ao longo da conversa, pero primeiro, que vos quería preguntar, teño así preguntas máis xenéricas que podedes ir respostando todas a vez ou tal, e logo algunhas máis en concreto para un de vos. Entón, antes de nada, o primeiro, para que non coñeza o proxecto, que é o Ferrado? Eu se queredes podo responder a esta, porque fun captando, por exemplo,
lembro de falar a Lucía cando todo isto ainda estaba comezando e, vamos, ela sumouse xusto despois, así que despois ela diga cales foron as súas opinións cando todo isto comezou. Pero, bueno, antes que nada quero apuntar que a min chegoume unha morea de mensaxes cando Noa comezou a falar da sorpresa do perfecto galego que ten o Noa e simplemente quero repetir unha vez máis, un rapaz que é de Estados Unidos, de Nova York, e que viviu 4 anos no país, nada máis, pero bueno, que é espectacular. Chegando a pregunta, básicamente, a min pasoume un pouco, xurdiu, tanto estando na emigración, polo mundo adiante, como falando cos meus amigos. A fin de contas, pois, o núcleo de amizades é un núcleo socializado na concienciación polo país, pola loita a prol da nosa cultura, da nosa idiosincrasia, da nosa lingua. Sempre tiñamos unha idea que era de facer un manifesto, a de amosar a realidade que nos ollábamos do noso país para as xeracións vindeiras, para ninguén máis. Os grandes inspiradores deste manifesto, evidentemente, que non, como non podía ser de outra maneira, foron Manuel Antonio e Álvaro Cebreiro, con ese maravilloso manifesto Máis alá, que eu creo que inza de folgos e de esperanzas a calquera galego que o lea e que para min é unha lectura obrigada. Pois é maravilloso ler como pois Manuel Antonio e Cebreiro, que eran daquelas uns rapaciños que tiñan a nosa idade, amosan a súa ollada do mundo, non? A súa ollada da Galiza, como eles perceben o país e como eles lles gustaría que ese país mudara no futuro. De feito, pois, eles teñen unha frase que a mí sempre me parece moi engraçada, que é a de non te metas con Rosalía, a que eu chego a comparar con Cristo, non? Pois falando da xente que estaba antes que eles, que tiña, pois, esas, poderíamos decir, esas figuras casi endiosadas, non? Do nacionalismo clásico. E como eles chegan e rachan con todo. E entón, un día, falando cos meus amigos, cheguei á conclusión de que a nosa xeración ten isto, ficáis un pouco egocéntrico, porque existe, evidentemente, pero igual non chega tanta xente, non? Que esa xeración, esa cohorte de xente actual que deixa a súa pegada sobre como olla o país, cales percebe como as súas problemáticas e como lle gustaría que crecera para o futuro, para ninguén máis que para a propia xente que o queira ler no día de mañá, que ese é o valor en sí mesmo que ten, non? Entón, ti fas unha cronoloxía de todo isto e ti ollas, pois, como a xeración nós, como os anteriores, como, bueno, primeiro os provincialistas, regionalistas, os nacionalistas primixenios, despois esta segunda onda antes da ditadura franquista, e como despois chega, non, co piñeirismo, mesmo con Beiras, ou eu poría casi o remate con Miguel Anxo Murado, non, noutra idea de Galiza. Pero hoxe en día ninguén fala, a mocidade galega non fala, non di como percibe o país, cales son os seus problemas, cales deberían de ser as súas solucións. Mesmo cuestionarnos todo, non? Cuestionarnos ata os referentes clásicos do país, os referentes que tivo o país. Eu creo que todo ten que evolucionar. Evidentemente, o referente que tiña Eduardo Pondal non pode ser o mesmo referente que temos Lucía, Noa e eu. Entón, por unha banda xurdiu desa inspiración e por outra xurdiu, como digo, de estar polo mundo adiante. A min partíase o corazón o chegar, por exemplo, pois a Brasil, ver o que antergamente era o centro galego, que non era nada, que eran cinzas, ver que acontecía o mesmo, por exemplo, na Habana, que tiven a sorte de estar dentro do que eran as taquillas dos emigrados, non? Vendo pois os concellos, Meira, Muras, as Gándaras, a Fonsagrada, e lle pasara a Lucía. E entón eu aprendi unha cousa moi importante de Arantxa, catedrática de Estudos Galegos da Universidade da Habana, en Cuba. Tiven 3 aprendizaxes, pero houve unha que foi moi importante, que foi, ti sabes por que os galegos, bueno, por que a xente de toda a Península Ibérica, de toda España concretamente, lle din galega cando aquí en América? E a min parecía unha pregunta moi sinxela ao comezo, non? E eu respondinlle, dixenlle, sí, será porque eran os que máis emigraban, e dicía, non necesariamente. Ás veces sí, ás veces non. Ás veces eran asturianos ou eran canarios os que máis chegaban, pero a diferencia era que cando chegaba unha persoa que non era galega, pois cando lle preguntaban mesmo na fronteira, nas aduanas, de onde ven, contestaba de España, e cando chegaba unha persoa galega dicía de Galiza. Entón, esa cuestión, nós somos un pobo que xurdiu, entre outras cousas, no estranxeiro, na Morriña. É triste, pero é así. As primeiras publicacións en lingua galega, as primeiras obras de teatro xurdiron no outro lado do Atlántico, alén do mar. Entón, esa forza que tiñamos para artellarnos e para ser unha forza soa,
para manter acesa a alma do país, mesmo cando aquí estaban as tebras do franquismo, perdeuse a día de hoxe. E a min cambiou a vida unha chamada que fixen ao Centro Galego de Ámsterdam, cando estaba ali morando, traballando, e que me dixera un home moi maior, cunha voz moi quebrada. O home este era de Lugo, dixo: cando eu cheguei, rapaz, a este país, a Holanda, os Países Baixos, había 4 centros. Un era centro español, 3 eran centros galegos. Hoxe non queda nada. E non queda nada non porque non haxa galegos, porque tristemente emigramos igual ou máis que antes. Está cheo, a Suiza está cheo de galegos, a Holanda igual, a Alemanha igual, o Brasil igual. O problema é que xa non nos artellamos, perdimos iso, que era a nosa forza máis importante. Entón, ali chegou todo. Tiñamos que facer un manifesto, pero o manifesto que non vai ler, o manifesto que non vai traballar, pois imos facer outra cousa, imos facer, cando se fale do país, imos plasmar a nosa idea, a fin de contas é iso. Que consideramos que hai que reclamar? Isto, outro. Pois imos crear unha web para nós, e se alguén a quere ler, pois maravilloso, que tamén a lea. E sobre todo, para facer que ese centro galego que xa non existe no exterior ou que esmorece, polo menos se manteña online na rede. Entón, no momento de crealo, o Luís andaba na Rioxa, Lucía andaba en Barcelona, o Vítor tamén andaba en Barcelona, o Noa estaba na Rioxa aí, bendita casualidade, eu estaba na Holanda. E entón, pois, xurdiu un pouco así. E que comente tamén Lucía e Noa cales foron as súas opinións unha vez que eu lles cheguei con este conto, porque isto é como xurde. Bueno, fala ti, Lucía. Falo, vale. Eu acórdame que acababa justo de chegar a Barcelona, levaba pouquísimos meses, estaba como un pouco perdida porque, bueno, é normal cando te vas de Galicia e tal, e cando me fala Pablo para contarme isto, fixérame moitísima ilusión e desde o primeiro momento lle dixera que sí, e a verdad que fora como moi guai, tamén algo que me motivou moito, porque cando estaba así un pouco triste, camorriña de haber chegado, de haber deixado a casa, poñerme a escribir e volver a escribir sobre cousas relacionadas con Galicia e cos Ancares, pero non só para Bargueiro, senón para algo un pouco máis, non grande, pero un pouco máis de pegada, non sei. Fíxome moita ilusión e desde o primeiro momento quixen formar parte dele. Sí, a min tamén, basicamente, díxome Luís que, mira, temos este proxecto e igual queres formar parte e escribir uns poucos artigos, unhas cousas, e dixen sí, porque pareceume, sí, unha idea moi bonita e unha iniciativa que se pode mover, bueno, polas redes e chegar a moita xente, non só a xente que adoita ler cousas galeguistas, cousas nacionalistas, digamos, pero a xente moza tamén, que, bueno, foi un pouco o que dixeches antes, non? Que é un proxecto por redes, basicamente, o que fai posible que hoxe en día estamos en 4 puntos do mundo, pero estamos xuntos, é un como centro galego virtual. Entón, iso tamén pareceume a min moi bonito, porque eu non son galego, non nacín galego, non teño ascendencia galega, senón que cheguei, bueno, adoptáronme unos bons galegos, así que considero Galicia como o meu pobo adoptivo nese sentido. Pero é complicado tamén, porque sei que eu non son galego con G mayúscula, digamos, tampouco. Porque hoxe en día é certo que hai xente que pode ir por ali e dicir eu son tal porque eu vivi alá. En Estados Unidos facemos iso, non sei, moitas veces, facemos que, bueno, eu teño ascendencia italiana, entón eu identifícome co pobo italiano, ou co pobo alemán, ou co pobo o que fora, non? Entón, eu, aínda que non teño ascendencia, identifícome cos galegos, porque vivín ali, non sei, tive unha boa acollida e con esta xente podo como aportar o meu grano de area para axudar o pobo tamén. Que eu creo que é interesante, Borxa, moita xente nos pregunta o porqué do nome. Por que se chama Ferrado? Sí, esa era unha pregunta que vos quería facer, é o motivo do nome. Claro, a cuestión é que esta tamén é unha historia, eu acho que linda. O nome, estábamos pensando como lle podíamos chamar. Ao comezo pensábamos colectivo Abrente, non un novo Abrente, pois para comezar, pero logo decatámonos de que Abrentes hai tropecentos, bares, ferreterías, bueno, hai de todo. Entón, é o propio colectivo Abrente, no? O grupo de teatro Abrente tamén. Pero chegamos ao nome do Ferrado por qué? Precisamente por un pouco que acaba de dicir Noa. O único que
A única criba que facemos no Ferrado é pensar en chave nacional. O demais dá igual, dá exactamente igual. O primeiro de todo, somos un colectivo plural, entón, dende aquí animamos. Calquera persoa é benvida a colaborar connosco. Se queredes ter un altofalante, compartillar algunha idea, algunha historia, unha opinión, o que sexa, aquí o único que se exixe é que sexa en chave galega, nada máis. A partir de aí, a ideoloxía dá igual, o equipo de fútbol que sigas dá igual, por así dicilo. Entón, as medidas naturais do país, as medidas naturais da Galiza foron sempre o Ferrado e a Cunca, que aínda temos hoxe no mintireiro verdadeiro de cada ano a táboa de equivalencias con respecto do metro cuadrado. E o Ferrado é unha cousa moi bonita porque o Ferrado difire en todos os concellos do país. Do máis grande, que é Cervo, 725 metros cuadrados, o máis pequeno, que é Soutomaior, 64 metros cuadrados. Entón, nós somos a Galiza, o Ferrado é a Galiza. A cuestión é que somos plurais. Hai xente no Ferrado dese 725 de Cervo e hai xente de Soutomaior, pero todos somos galegos. E logo, somente unha cousa, porque vai saindo temas moi interesantes respecto do que dixo Noa. A segunda aprendizaxe que eu tiven na Habana, con Arancha, a catedrática dos estudos galegos da Habana, foi unha moi curiosa. Nós estivemos visitando ali o centro, que o famoso Teatro Alicia Alonso, onde falou Barack Obama hai 4 ou 5 aniños, que é espectacular. Coñecín unhas rapazas cubanas que xa non tiñan relación máis coa Galiza, evidentemente, pois de bisavó, falaban galego, aprenderan galego. E entón, dixo unha cousa fundamental esta muller, Arancha, que é a seguinte: non todo o que nace na Galiza pode ser galego, pero sí todo o que nace fora dela. E iso é a verdade máis absoluta que eu escoitei na vida, Noa, porque unha persoa por nacer na Galiza non é galego. Somos un país, somos un impaís que está cheo de xente con autoodio. Somos o chamado país dos ananos. Sí. En troques, temos unha chea de voces xenerosos que viñeron de fora e que non soamente acolleron, senón que defenderon a nosa cultura, a nosa lingua, o noso país. Entón, ti es máis galego que ninguén. Pois sí, totalmente de acordo. Bueno, xa queda dito por aquí, así que... Dito queda, aparte, mira, están comentando por aquí, bueno, polo chat, por aquí, eu penso que non é galego con mayúsculas, se aquí quixesen moitos galegos falar tamén como el, e é verdad, e falalo, e ademais eso, pois, o interese tanto pois polo noso idioma, pola nosa cultura e tal, e ao final o que comenta Pablo é así, non? Galego tamén é quen vive e traballa na Galicia independentemente de onde nacera, non? E bueno, eu segundo totalmente o que di. Tamén por aquí comenta outra persoa, di Lucía, eu son catalana de nacemento, pero toda a miña familia é da Fonsagrada. Eu tamén escribo sobre a Fonsagrada. Bueno, de feito, que deso falaremos logo tamén e tal, pero que ti, sendo dos Ancares, esteas en Barcelona non é casual. O sea, nesa zona dos Ancares, prácticamente todo o mundo marchou para Cataluña, non? Sí, de feito, dícese que non hai casa nos Ancares que non teña un emigrante en Barcelona. Sí, ademais, é un pero tema... debe ser, o sea, creo que é real, que podría ser unha verdad absoluta. Sí, no, ademais, eu lendo sobre a emigración no país, é certo que hai zonas do país que se, bueno, baleiraron enteiras, pero que no caso sí. dos Ancares, a partir dos 50 e 60 é terrible. Sí, a partir da chegada da carretera, cando fixeron a carretera aquela, que hai un documental moi chulo que é Os Ancares a Serra Esquecida, que conta un pouco todo eso. Como estábamos illados e o deixar de estar illados entre montañas foi cando a xente empezou a marchar porque descubriu que existía máis mundo. Pero bueno, xa de antes emigraran, pero máis a Argentina e tal. Sí. Bueno, ahora co que ibades comentando, xa foron subindo moitos temas. Eu xa sabía, comentaba con Pablo que non era necesario ter todas as preguntas porque iban a surgir moitas cousas. Falábades, pois eso, que é un tema que podemos falar logo, como artellar, como coordinar aos galegos e galegas que están no exterior, non? Bueno, e moitísimos outros temas, pero antes iso, eu, bueno, xa coñecía a vosa páxina,
xa teño lido artigos, pero vendo un pouco máis con calma eso, tocades distintas temáticas, hai artigos que ten temáticas moi diversas, non? Incluso hai visións distintas, pois de como vemos o país, incluso de como vemos e como solucionar e como enfrontar certas problemáticas, non? Vemos aí que hai unhas visións diversas. Entón, eu que vos quería preguntar como xestionades e como traballades eso nun colectivo tan diverso, non? Non sei como é eso, ti, Lucía, ti, Noa, ti, Pablo, como vedes esa pluralidade que hai e como coordinala, non? Pois para que poder seguir facendo o traballo no día a día e non xurgan pois as diferencias ou o que for, non? Bueno, tratamos sobre todo de alternar diferentes temas, de falar de diferentes cousas e tamén alternar artigos de diferentes persoas das que formamos parte, para que non sempre escriba o mesmo ou non sempre escribamos do mesmo. Ahora, por exemplo, acabamos de ter unha colección moi interesante sobre as guerrillas antifranquistas. Mais ou menos cada un escribiu sobre as historias que conocía da súa zona ou outras que xa eran máis conocidas a nivel de Galicia e alternamos un pouco todo para que queden cubertas máis ou menos todas as zonas de Galicia e tamén todas as temáticas. Bueno, todas non as podemos abarcar, pero no futuro chegaremos a todos. Sí, creo que tamén é importante. A ver, hai xente que di, por exemplo, igual hai xente vai comentar que sí, que todo é política, pero é importante tamén que escribir sobre cousas cotidiás tamén, non quero decir cousas que non importan, pero cousas cotidiás ou cousas que non sexan ligadas íntimamente á política ou ao nacionalismo ou que fora, porque ás veces, creo, as páxinas, as publicacións con forte grado de contido político, non sei, poden guiar a xente a discutir ou perder a esperanza e tal. Eu creo que gran parte do proxecto tamén é recuperar a esperanza de formar un pobo galego, de formar parte de algo máis grande que opinións políticas e tal. Entón, é como o fío que nos guía, como dixo Pablo, que basicamente en chave galega, non? Que dá igual a opinión a clase política que pertenezca a persoa, é máis ben, bueno, compartir opinións en galego, claro. Exacto, a fin de contas, tal cual o que dixo Noa, non? O que dicía Poetarras, Galiza ceibe poder popular é o que din todas as cancións de ska, pois precisamente é o que non queremos, non? Que todos os nosos artigos vayan precisamente da política. Así temos artigos de toda índole, pois Lucía escribe moito sobre cuestións das Ancares, o Noa fixo un artigo incrível sobre o viño e outro sobre que de verdade anima a xente para que o lea a derradeira noite no Cachivache, creo que é sobre ese... Un bar na Coruña onde coñecín, onde comecei a coñecer a cultura galega, a enamorarme dela. Exacto, o latexar pola cultura galega, non? Entón, iso é fundamental. Logo, dentro do propio colectivo, é curioso porque quen acceda á página web e vexa a bitácora verá que dentro dos nosos artigos, mesmo algúns atacámonos entre nós. É unha cuestión estilo Quevedo e Góngora, non? Por exemplo, eu lembro Miguel, un integrante do colectivo, ele está en contra do que ven sendo o famoso tema da tarifa eléctrica galega, non? Ou ten unha concepción moi diferente de que é o nacionalismo, se é un medio ou se é un fin. E logo outra persoa pois pode responderlle unha cuestión totalmente diferente. Eu hai pouco, por exemplo, escribín sobre o tema do Galicia Noir sobre as bestas e tivo unha enorme polémica porque moita xente, moitos dos meus colaboradores, por exemplo, non estaban de acordo co que eu escribira, pero iso é bon. Sempre cando haxa respecto e, sobre todo, amor polo país e respecto polo país e polo que estamos facendo, sen perder esa ollada, todo é benvido. Pois sí. Eso é un tema que sí que chama a atención, esa diversidade que hai na página, non? Comenta por aquí, manda truco, bueno, sobre un documentation, unha ligazón, si ese é o documental que dixo Lucía. Eu, se non me equivoco, é un que emitiu a TVG, non? Que está centrado moito en Donís. Está en YouTube tamén, na parroquia de Donís, porque era a que non tiña carretera.
Está en Sí. YouTube, así que probablemente sea ese. Sí, de todos xeitos, se alguén quere o documental, pode falarnos a nós ou pode falarlle a ela no Instagram, non? O Argueiro dos Ancares, así tamén facemos publicidade del. Ese é un documental que está moi ben. A min sí que é certo que me sorprendeu un pouco do que contaba, se era realmente así todo na zona, se igual se cedeu un pouco dar esa visión, non? Pero bueno, está moi ben, está, a min gustoume, vaya. Non sei. Probablemente, bueno, eu claro, non estaba viva, non o podo confirmar, pero nesa zona sí que era así, e bueno, a día de hoy, aínda que xa hai carreteras e tal, siguen estando bastante aislados. Sin ir máis lonxe, o ano pasado, fai 2 anos, que caera unha barrancada, o sea, non sei se se dice así, de pedras na carretera, pois xa non tiñan carretera por onde pasar e tuveron que ir pola carretera antigua, que era unha pista de terra. Claro. Entonces, son problemas que pasaban fai 50 anos, pero siguen estando a día de hoy de algún xeito. Se ven a pasar, non? Sí. Comento por aquí tamén do libro desta persoa que decía que tiña familia na Fuensagrada, en El reflejo de la luna. Bueno, está aí para que vexades o comentario. De Florencio, dos Vilar. Este Florencio será un gaiteiro. Florencio dos Vilares. Non sei se é o gaiteiro. A verdad que non coñezo. Bueno, se nos pode deixar máis información polo chat, así podemos buscar logo. E logo, claro, din por aquí tamén un saludo de todos os manguiriños. Lucía, estamos te vendo desde todos os lados. Genial o programa, noraboa a todos. Claro, eu xa estaba sorprendido porque estamos máis de 50 persoas conectadas e é un día entre semana e son as 10 e tal. E digo, o sea, que igual temos aí a media migración dos Ancares vendo o directo. Probablemente. Vale, sí, o violinista, sí, que xa se ten. Sí. Iba pola vida tocando polas casas, vale. Bueno, logo, por ir avanzando, eu un pouco tamén así o que vía, non? Que sodes 3 persoas que incluso, bueno, hoxe tamén no Ferrado, que eu creo que encaixan moito as vosas situacións, as vosas vivencias, a hora de poder contalas no Ferrado, non? Claro, porque ti tedes en común, digamos, a emigración, aínda que non agora está nos Estados Unidos outra vez, tamén eso, pois, cuestións concretas, pois, non pode dar unha visión non dunha persoa de fora de como ve aquí o idioma, todo o tema da cultura, das tradicións, etcétera. Lucía, pois, tamén non, as problemáticas concretas dos Ancares tamén é un tema que daría moito para falar. Pablo tamén, que xa nos ten falado aquí e que eu logo, a ver se me lembro de deixar polo chat, falarnos pois un pouco tamén de mitoloxía sobre a súa zona, que, como digo, temos unha conversa sobre ese libro tan interesante, que ademais é unha conversa que sigue a día de hoxe vendo a xente, non? Entón, realmente, quero dicir, mesmo as vosas propias experiencias persoais xa, digamos, que suministran moito material, non? Para que se pode falar no Ferrado, perdón, e que ademais que, inda sendo de distintos lugares, pois casi todo ten un nexo común, non? Bueno, non sei quen lle quere dar. Bueno, sí, claro, as vivencias personais é un pouco todo influe. E cando escribes, si está basado na realidade e no que viviche, todo queda mellor. Claro, porque no teu caso, Lucía, eu non sei, a día de hoxe, bueno, falábamos antes da recollida que estabas facendo para ese libro, non, nos Ancares, pero digamos que cales serían a día de hoxe as problemáticas principais que hai nos Ancares, porque entendo, bueno, hai cousas que dicías antes, non, que son iguais que hai 50 anos, pero entendo que a día de hoxe hai outras necesidades novas, non? Sí, a día de hoy o que pasa, bueno, nos Ancares, en toda a montaña de Lugo e probablemente Ourense, todo o que é a zona rural, é a despoblación, que fai que se entre nun bucle infinito do que non se sale, porque ao haber despoblación vannos quitando servicios, ao quitarnos servicios a xente non ven. Entonces é como un bucle infinito que todo se vai retroalimentando e todo o problema ven, o sea, sale do mismo. Pero claro, non pode haber xente se nos faltan cousas básicas como cobertura nos teléfonos, como un wifi que non dependa do tempo, ou cousas así como as novas tecnoloxías que agora son a base de todo para teletraballar e para casi todo. Se non temos eso, mal. Se non temos servizos de urxencias as 24 horas do día, mal, porque xa te tens que trasladar a outro lugar e son moitos kilómetros que en ocasións poden supoñer
a morte dunha persoa. Nenos hai poucos, pero se non hai servicios de atención á infancia para poder conciliar o traballo, tamén mal. Aunque agora, con isto das casas niño, por exemplo, en Navia, hai unha que se abriu, que é a Casa Niños Galleiros, que bueno, fai que ese servicio pues, tea cuberto de novo. Non sei, as carreteras tamén tan mal. Hai moitas cousas que se poderían mellorar. Podería facer unha lista que non se acabaría nunca. Pero tamén hai moitas cousas boas. Non é todo mal. Pois sí, eu, a parte que tive este ano a oportunidade de por fin descubrir os Ancares, a verdad que ten cousas moi boas, xente moi boas, incluso eso, proxecto, por falar dun, non deste do sabor dos Ancares, que están dando muchísimo pulo ali na zona, xente que está no Piornedo dinamizando, pois, toda a actividade cultural, hai cousas moi boas, pero sí que é certo que logo, mismamente, para chegar ao, eu que sei, pois, o Piornedo, a estrada que hai, pois, sabes un pouco, é un resumo, pois, de como das necesidades que hai na zona, non? E do que hai que mellorar. Bueno, vexo que por aquí sigue comentando xente de Baralla, de moita xente. No teu caso, Noa, que ti, claro, és unha persoa que non naciches aquí, és dos Estados Unidos, entón, cando chegaches aquí, como foi, quero dicir, ti xa sabías, non? Pois, esas cuestións, esa identidade propia que ten Galiza como pobo, xa coñecías, pois eso, o idioma, culturas, tradicións, coñecíchelo xa cando estabas aquí, e como ves ti de unha persoa pois que ven de fora, non? Como ves? Sí, pois coñece un pouco. Basicamente, cando metes a solicitude para este programa de auxiliares de conversa, podes elixir a comunidade autónoma. Eu son do norte extremo do estado de Nova York, entón dixe non podo ir a Andalucía porque vou fundirme en nada, sabes? Entón, non sei, sentín certa atracción para o verde, para o celta, para o tal. Bueno, celta de Vigo non, son de Depor, pero a cultura celta, digamos. Entón, sí, pois fixen a selección, elexín Galicia e xa o resto foi sorte. Acabei na Coruña, na Escola de Idiomas. A xente de alá, pois axudoume moito en coñecer a cultura tamén. E logo, debo moito ao meu pai, que tamén, bueno, prometeino que ia facer un saúdo. O meu pai, o caso é que el é de Estados Unidos tamén, foi durante moitos anos profesor de castelán, é un namorado completo de Galicia tamén, ten un canal de YouTube que se chama Mira quen fala galego, para que lle faga publi aquí tamén. Entón, o caso, meu pai estuvo en Santiago nos 80, cando estudou durante un ano na Universidade de Salamanca, e fixo un amigo, logo fixo un amigo en Miño, logo fixo outro amigo de Viveiro. Entón, cando cheguei, xa tiña varias persoas que me axudaron, que me ensinaron, mira, esta a cultura tal. E logo, pola miña conta, decateime despois dunhas semanas que, mira, están falando algo distinto que o castelán aquí, estando na Coruña, que a veces é difícil atopar xente falando galego na Coruña, pero bueno. Entón, basicamente foi como medio persoas que me axudaron e media ter interese pola cultura, pola lingua. Estudei o B2 de galego na meu último ano en Coruña. Sí, fixen o galego na Escola de Idiomas, que tamén axudou moito, porque ás veces, non sei, quería aprender o galego normativo, digamos, o galego a través dos libros e tal, porque ás veces pois falas coa xente, pero agora creo que é moi bonito tamén que se falamos do ferrado, se falamos da diversidade, por exemplo, Lucía fala un galego dos Ancares, Pablo fala o seu galego, os nosos amigos, os nosos colaboradores no ferrado falan os seus galegos. Eu falo o galego que aprendín, pero ás veces comito erros e tal, fago o que podo, pero tamén me parece moi bonito tamén a diversidade que existe dentro da mesma lingua.
Entón, basicamente, foi iso, que me interesei pola cultura, pola lingua e tal, e agora, estando en Nova York, espero non esquecer todo. Que falabas antes da canle do teu pai, deixeina por aquí no chat, se non dades accedido, se non me equivoco, mira quen fala galego, non? Poñía en YouTube Mira quen fala galego, aí xa e a verdade que sí que ten un contido moi interesante. Deixei tamén novamente a web do Ferrado, ferrado.gal, e tamén a conversa con Pablo sobre lendas e mitoloxía. Esa, para concluir neste bloque contigo, Pablo, ti tamén, digamos que traballaches ese campo do que, como digo, falamos aquí noutra conversa sobre lendas, mitoloxía e todo iso, non? Pero digamos que tamén pola túa situación vital de estar, pois en Holanda, agora en Suiza, non? Tamén pode ser unha perspectiva pois da situación do que da mocidade na emigración e incluso eso, pois de como se organiza a día de hoxe a comunidade galega na emigración, non? Sí, por suposto. Primeiro, de callar, xa se facemos aquí a publi para o pai de Noa, que é un grande, tamén falar do seu Instagram, Chivarín, e que ademais o teu pai vai facer agora unha páxina web en galego, Noa. Sí, está experimentando cun blog, sí. En fala.gal, eu recomendo porque é unha ferramenta que creou Anxo, que debe andar por aí no chat, é unha ferramenta para crear páxinas web en galego de balde, e eu recomendo moito. E si, xusto vin esta semana que anunciara que creaba unha páxina. Sí. Pois, Borxa, respondendo a túa pregunta, mira, a verdade, a min, eu con 18 anos marchei do país, sendo a cousa que menos quería no mundo. O meu soño era ir a Coruña a estudar e facerme socio do Deportivo da Coruña, ese era o meu soño. Non puido ser, por motivos da vida tiven que emigrar, tiven que marchar a estudar a miña carreira a Madrid, porque tristemente non había outro lugar de España onde eu podía estudar o que eu quería estudar, que era Relacións Internacionais e máis Socioloxía. Marchei para Madrid, ali non aturaba, como dicía, creo que era Cunqueiro, no grollo de niñal de sapos, que lle chamaba, apodrecido ventre dunha España que se desfai a nacos. Entón, marchei para Polonia durante un ano, despois marchei para o Brasil, xa cando rematou a etapa universitaria, logo de 5 anos, pois había que sair ao mercado laboral. Unha vez máis, pois, do meu non había para traballar aquí. Isto creo que é unha historia que é holística para toda a mocidade do país, non? Marchei para Holanda e despois marchei para a Suiza, que é onde me atopo agora mesmo. Sinceramente, da emigración falo moito e penso máis. Para min, sempre chego á mesma conclusión. Evidentemente, a emigración que temos nós non é a emigración que tiveron os nosos avós. Eu agora mesmo vivo en Zúrich, a miña avoa, que en paz descanse, Blanca, viviu en Lausanne. Disto hai 70 anos, morreu aí cousa de 5, case con 100. Ela marchou, como tantos outros galegos, cunha maleta sen rodas, cargando, non? Moita xente que marchaba, pois, sen ter absolutamente nada, a procurar a vida, fuxindo da máis grande miseria que hai que estar desesperado sempre para marchar do país que te veu crecer, onde viven as túas amizades, os teus familiares e onde está todo no que naciches. Pero se ven, evidentemente, hoxe, non é tan duro, sempre chego á mesma conclusión, e é que non por elixida a emigración é menos dura a día de hoxe. Nos eliximos emigrar, está claro, en certo senso, non eliximos, vémonos forzados porque aquí non hai oportunidades. Marchamos cun traballo, marchamos sabendo falar a lingua, evidentemente non é tan complexo, pero a dor que logo un sinte polo país é moi forte e entón acaba atravesando cada momento do día, cada pensamento, cada acto, e como dicía Lucía, a fin de contas, chegar a casa despois dun día de traballo dun país onde ninguén fala a túa lingua, onde ninguén te entende, onde non tes o coche para sair a tocar a gaita, onde non está a aldea, onde non ves o verde, onde non están as vacas, non? O que ten cada galego, que con 10 minutos de camiñar xa pode tocar a terra, pois a única saída, o único escape que tiñamos era conectarnos aquí, neste centro galego digital,
e pasar o tempo falando dos seguintes proxectos sempre coa ollada posta no país, e algo moi duro e moi triste que deberíamos de mudar, non falando simplemente unha cousa rápida. Outro día, repasando os datos demográficos, no ano 1900, que hai nada, hai 100 anos, a Fonsagrada estaba no top das 10 cidades máis poboadas do país. Tamén Ortigueira, 20.000 habitantes. Hoxe Ortigueira ten 5.000. Cariño, que daquela estaba con Ortigueira, ten 3.000. Xuntos 8.000. Isto pasou en 100 anos. É unha cousa para reflexionar. Falando da emigración na Suiza, eu é o lugar onde atopei máis vivo o país, sen dúbida. Xa traendo un pouco máis de ledicia, que non todo vai ser tristura. Sen dúbida é o lugar onde atopei máis país. É dicir, anécdotas hai moitas. Eu lembro un día saindo por, chegar ao aeroporto, mañán pasarame, non? Porque mañán teño que ir ao aeroporto. Chegar ao aeroporto e que toda a xente maior che pregunte: pero ti vives en Orlicón? Esa maneira galega de pronunciar ese bairro tan famoso de Zúrich que Orlicón. Ti vives en Orlicón? Pois sí, vivo en Orlicón. E marchar todos xuntos para lá, o morar debaixo da vinoteca galega, onde venden todo, dende aceite abril até arroz sós, ou estar camiñando precisamente por esa estación de Orlicón e escoitar falar galego, pero non desto de a xente, o típico que xa vive na estación de tren, non, que tivo unha vida dura e xa está ali, escoitalo falar galego, chegar ao supermercado e escoitar falar galego, mesmo máis que, se cadra que en Vigo. E logo, ver o país moi vivo ali, non? Hai pouco lembrome con Laura, coa miña moza, estábamos en Burgplatz, que é o lugar máis céntrico de Zúrich, ver un autobús chegar de fronte, eu ver a placa, non, coa E de España, e dicirlle a Laura, olla, ese autobús é de España, e que cando o autobús pasara por diante, autocares López, de Negreira, e berrar de Negreira, parar a xente, non, que te saúden, ou que veñan familiares co coche dende aquí, aínda coa matrícula antiga de Pontevedra, e que toda a xente pite nos bairros porque hai moito galego e recoñecen, non, a súa patria dentro dunha matrícula, e que eso nunca se esquece. Pero pasou unha cousa curiosa que sí que compre contar, que eu achaba que xa non existía, que somente quedaban as historias, non? Cando chegou o franquismo a España, con toda a emigración, a cultura galega comezou a artellarse alén do Atlántico, como falábamos antes. As casas de Galicia, os centros de Galicia eran estes centros de aglutinación da cultura, da lingua do país. É moi curiosa a dicotomía que xurdiu entre, normalmente era así, as casas de Galicia e os lares galegos. As casas de Galicia eran aquelas que eran favoráveis ao regime que estaba establecido en España, o regime franquista, mentres que os lares de Galiza eran máis arredistas. De feito, esa famosa historia de Castelao, cando está, creo que no de Montevideo, e abandónao, non sei se o de Montevideo ou de Bos Aires, cando gañan as eleccións as persoas favoráveis ao franquismo, e Castelao ve pendurar nese centro galego unha bandeira coa águia. En ese momento, el lisca dali, porque comprende que nada ten senso. E entón, eu vin que isto sigue vivo na Suiza. Na Suiza ainda temos centros galegos acentos, e concretamente en Zúrich hai un centro galego, non vou dicir o nome, porque vivo ali, tampouco hai moita xente, pero lembro que cando cheguei ao centro, cando cheguei a Suiza, eu mandeilles unha mensaxe, non? Dixen, mira, eu son tal, toco a gaita, gustaría ir a tocar con vos, levei a gaita comigo, non? E rematei a mensaxe dicindo terra e saúde. E a resposta que me deron foi: se a túa gaita non está afinada en do, non veñas. E eu pensei, isto é a resposta que se lle dá a unha persoa galega que ven a emigrar ali, que quere facer país ali, non? E resulta, outra persoa apareceu na escena da cidade, unha persoa que dirixira previamente un destes centros de Zúrich, e díxome, mima, fucheste meter na boca do lobo, o motivo de que non houbera resposta foi ese último terra e saúde. Ti tes que vir comigo ao centro de Basilea. E así fixen, e entón así o vivín. Basicamente, o centro de Zúrich é un centro satélite do PPDG, mentres que o centro de Basilea é un centro apolítico e basicamente fundamentado na defensa da idiosincrasia e da cultura da Galiza. E vese cosas maravillosas. Ali botei o Día das Letras, ali foi Manuel Bragado, que de seguro que vos ve, e o gallaste a vendo isto, pois ali estive eu con Bragado, falando da figura de Florienzo Gurriarán, fixemos un xantar maravilloso, tocamos as gaitas, sentei cunhas xentes fantásticas de Vimianzo,
que se a Fonsagrada, bueno, os Ancares marcharon para Cataluña e a xente de Vimianzo encheu toda a Suiza e pasamos unha xornada moi boa, pero o que quero dicir é que é curioso como aínda se ve, non? Pois a perspectiva redista e a perspectiva unionista dentro do que son os centros sociais. A fin de contas, os centros sociais non fan outra cousa que representar a realidade sociopolítica do país en miniatura, e iso é o que é. Entón, pois aí estamos. Hai cousas, bueno, que fostes tocando moi interesantes, pero eu quería meterme así un pouquiño por enriba do que é o contido que publicades no Ferrado, non? Xa citaba antes, creo que Lucía, que recentemente vides sacar unha campaña de recuperación de memoria histórica, non? Sobre a guerrilla antifranquista, tamén eso, pois un artigo de Todo Galicia Noi, que eu tamén vin que xerou moitísimo debate, non? Moi interesante. Tedes outros pois falando pois sobre esta nova jornadas de bandas de música en galego. Entón, eso, un pouco como, non sei se vos coordinades ou preparades os artigos, como surdiu esta idea, non, desta reportaxe sobre a guerrilla antifranquista, como está a recibir o público, pois o contido que estades a xerar. Que era... Fala tú, Pablo, que te explicarás mellor. Bueno, eu podo contarvos por que comezamos a cuestión da guerrilla, pero logo continuades vos, porque tamén pois fixistes as vosas achegas, non? A cuestión da guerrilla, basicamente, tamén quero agradecer dende aquí e mandarlle un saudiño, un biquiño a María Rúa, a famosa Prado Rúa, a creadora de contido. Basicamente, no Día da Patria xurdiulle a idea de facer esa colaboración, non? Porque fixemos esta serie en colaboración con ela, coa Prado Rúa, sen dúbida, pois a súa axuda foi fantástica. E comezamos unha serie de pesquisas xuntos, tamén de reunións con certas persoas institucionais, entre elas o que máis axudou pois foi o alcalde de Vilar, o Condiño, Manuel Conde. Basicamente, a idea, por exemplo, da recuperación da memoria histórica da guerrilla xurdiu por tres pilares fundamentais. Esos tres pilares son os seguintes. O primeiro de todos, dentro de toda a ocultación histórica que se fai do noso país, hai unha que é rechamante e que é a máis contemporánea, non? Que cando estamos nas escolas sempre se nos di que cando chega a Guerra Civil a Galiza cae baixo o poder dos franquistas no segundo 1. E a min foi unha cousa que sempre me chamou a atención, non? Porque cando un estuda historia dase de conta de que a Galiza daqueles tempos de preguerra era vibrante. Eu creo que foi o momento no que tivemos a cohorte máis brillante, coetánea, no país. É dicir, a xente que conviviu nese momento e traballou a prol do país é incrível, e que pódense dicir moitos nomes. Pódese falar de Camilo, pódese falar de Castelao, de Bóveda, de Risco, de Manuel Antonio, da igual, é que nunca haberá unha cousa semellante. Pero a cuestión era como é posible que con esta xeración tan bollante e tan brillante que tiñamos, con esa votación do estatuto que foi incrível, non? Porque, se non me equivoco, no País Vasco tivose que votar o estatuto de autonomía 2 veces. De feito, creo que foron 3. Unha quitouse na Farroa, a segunda saiu en Áraba que non e tivo que repetirse, aprobouse pola mínima. En Cataluña aprobouse ben, pero na Galiza foron un 75% de aprobación con prácticamente un 100% de participación, que logo habería que ver o caciquismo, está claro, pero o que quero dicir é, non me cuadraba que ese país que andaba en pleno rexurdimento caera baixo a sublevación franquista da noite a mañá como se nada pasara. Entón, que pasou aí? Que pasou? Algo tivo que pasar, non? Entón, un ponse a estudar e dáse de conta que a Galiza, lonxe de ser submisa e cómplice co réxime, que esa idea que sempre se nos vendeu na escola, en a cal nos socializamos, en a cal crecemos, esa idea de que nós fomos cómplices co réxime franquista, é mentira. A Galiza foi, primeiro de todo, un dos lugares con máis represaliados, un dos lugares onde máis execucións se cometeron. E segundo, foi o primeiro e único lugar da Península Ibérica onde xurdiu unha resistencia armada, unha loita armada contra esa barbarie que desafiaba a orde lexítima, non? Entón, e que cortou todos os nosos soños, todas as nosas esperanzas como país. Entón, a cuestión é hai que trocalo, porque
no canto de ser submisa e cómplice, a Galiza amosou unha rebeldía afouta. Entón, iso é o que non se conta nas escolas, e iso é o que hai que contar. Cando ti ollas outros países, cando ti ollas Yugoslavia, cando ti ollas Italia, a resistencia italiana ou os yugoslavos partisanos pasaron a historia como heroes da liberación do seu país. E aquí como que pasaron? Pasaron como bandoleiros, como bandidos, como ladróns. Ninguén lembra esa xente, ninguén, dá igual, sexa do Bloque ou sexa do PP, dá igual. Non hai ningún espectro político do país que recupere a memoria da guerrilla. Entón, ese era o pilar número 1. O pilar número 2. Haberá que honrar a certas persoas que en nome da vida foron a morte. E iso é unha cousa que dá para pensar. En nome da vida foron a morte. Aquí a xente non vai a morte por minducias. Se vas a morte porque estás mal, pero mal, mal. E non hai que ver historias como a de Camilo de Dios, por exemplo, de botarse o monte coa súa nai. Historias de nais recollendo os cadáveres dos seus fillos en carros de bois. Historias de nais levando os seus fillos a ver os seus pais defuxidos na serra. Historias de mulleres guerrilleiras que tuvieron que sufrir indecível. Historias de guerrilleiras do chan, de enlaces que tiveron que sufrir o indecível. Entón, honrar tamén esa xente e, en terceiro lugar, ter unha voz galega que conte os feitos. Xa está ben de que a nosa historia a conten os demais. É tempo de que a nosa historia contemos nós. Como dicía Castelao, rapaces, a nosa terra non é nosa, pois é tempo de que a nosa terra sexa nosa e de que a nosa historia sexa nosa. E senón, non imos ter país. Sí, dale. É iso, é historia diso. Pero máis outro contido é basicamente pois o que propoñemos. Falamos entre nós. Se alguén ten unha idea, por exemplo, dun tema en concreto de contido, pois que o propoña, falamos entre nós, e logo imos pois cociñando artigos e iso. Cada un basicamente ten os seus intereses, entón basicamente iso, que funcionamos en canto a hai unha diversidade de opinións, de experiencias vitais, como dicimos antes, e iso, que basicamente que cada un vaya escribindo. Exacto. Vamos cada semana publicando un distinto, tendo tamén as reservas para non quedarnos sin nada, ou unha semana que non teñamos que publicar e tal. E logo cuestións endémicas, non? Por exemplo, nesta cuestión da memoria histórica, ti, Lucía, ti tes a túa historia propia dentro dos Ancares, que eso é de contar. Sí, eu, sempre oíra falar sobre os escapados da guerra e tal, muchísimas veces, pero quizás nunca lle dera tanta importancia como a raíz desto das guerrillas, que lle empecé a preguntar a miña abuela, e podería escribir un libro tamén, entre moitísima xente. E falei dun señor que era vecín meu, que justamente foi a persoa que viviu na última palloza habitada do concello de Navia de Suarna, que era Ramón, de Salgueiras. Anduvo escapado polos montes moitísimo tempo, tiña casas amigas, casas a donde podía ir. E a súa vida é de película. Eu contei algunhas das cousas que me dixo a miña abuela, pero madre mía, realmente pon a pel de galiña pensar o que viviu ese home polos camiños polos que eu ando hoy. Sempre ca vida en xogo, con medo, pero coa idea moi clara de non querer defender algo que non compartía. Eu lín ese artigo, lín algún máis tamén, e non os lín todo sobre esta campaña sobre a guerrilla antifranquista, pero, en todo caso, eu recomendo eso, que a xente que entre na página do Ferrado que lle bote un vistazo, porque está moi interesante, e é un traballo moi necesario, e, sobre todo, tamén algo que comentaba antes Pablo, para combatir esa falsa imaxe de que non houve resistencia, non había oposición, aquí foi todo un paseo, cando houve moita xente que se xogou a vida, moitísimos anos xa despois rematada a guerra, e ademais posiblemente coa guerrilla, esa guerrilla que chaman Galiza León, que a máis forte, organizada de toda a Península Ibérica, non? Entón, a verdade é un contido moi interesante, moi necesario, que nós tamén queremos tocar nun destes directos, pero para ir avanzando, porque vamos 55 minutos para ir entrando nas últimas preguntas, que tampouco vos quero ter aquí toda a noite, non?
Eu quería preguntaros, creo que en marzo... Aquí son as 4:30 da tarde, así que temos tempo. Claro, estaba pensando, eu digo, bueno, son unhas cuantas horas menos, non? Sí. Pero eu o que vos quería preguntar é eso, que o proxecto, se non me equivoco, cumpre un ano no mes de marzo, entón varias preguntas, para ir sintetizando varias preguntas nunha. Se tedes novos proxectos a medio e longo prazo agora ou a curto prazo, bueno, para desenvolver, se tivestes pois unha campaña, un artigo ou algo que destacase, que tivese moitísima acollida, non? E logo, pois, se valorades ampliar o campo de actuación do que é da página web das redes sociais, pois xa algo máis presencial ou a novas ideas. O sea, son 3 preguntas. A primeira, vamos a ir unha por unha mellor. A primeira é, pois, eso, si agora que cumprido o ano hai 3 novos proxectos en mente que se poidan saber, e cal foi neste case ano o que tivo maior acollida, non? Pois será algo por Lucía. Porque Sí, os seus artigos ten máis acollida. creo que o que, bueno, non estou segura, pero creo que o que máis se leu foi o primeiro que escribín, que é onde antes morren as cousas e onde antes renacen, que fala precisamente da despoboación, pero dunha forma realista, non dando a culpa sempre ás administracións e a todo isto, sino tamén a propia xente que a veces somos os que abandonamos as cousas. E despois o último de Pablo, o de Galicia en Noir, tamén tuvo moito éxito. Tamén un que escribín no Brau, que meu pai é brigadista, falando da situación dos brigadistas e do tema dos incendios que, bueno, tan graves que houve este ano. Ese tuvo tanto éxito que chegou a ser publicado tamén en La Voz de Galicia, o sea, nunha páxina inteira, nun artículo de opinión. Pero, bueno, ao final, o importante é que se lean, que queden aí, porque as cousas escritas non se perden. Iso. O éxito ou non éxito, se non estamos felices co que facemos é o que importa. Sí, a verdade é que o que dixo Noa, cando escribe Lucía, rompen os servidores da web, caese, basicamente, cando escribimos os demais, grilos. Tampouco tanto, non, pero certamente o artigo, eu creo que o que máis tivo foi o de Papá de Brigadista, se foi espectacular, acabou, pois iso, publicado na Voz de Galicia. Aí creo que foi o primeiro salto que tivo un pouco Ferrado xa, porque, polo menos, Lucía pediulles que aparecera, que fora publicado no Ferrado, entón probablemente foi o primeiro artigo da plataforma que tivo ese salto máis importante de cara á galería. E logo, respecto do que son os traballos posteriores, xa este ano comezamos un pouquiño co que é o tema do audiovisual, non? Pois con xente da Escola de Cine de Vigo, concretamente co director Varo López, que aínda presentou outro día o seu primeiro curtometraxe no Teatro Principal de Pontevedra, Cadeas, co seu director de imaxe, con Xandre, pois gravamos o noso videoclip, o noso teaser, por así dicir, o vídeo da presentación, que está na página web, moi xeitosiño. Gravamos máis 2 documentarios que aínda están por saír. Un sobre a música tradicional e a represión, outro sobre un tema que está agora moi en boga, que é o Cristóbal Colón galego. Creo que ese tema, bueno, ese documentario vai ser realmente un bombazo. Agardamos pois poder publicarlo no Casal de Ferreiros en Pollo, coa Asociación do Colón Galego. A idea sería, bueno, pois todo isto de maquetación leva tempo, a ver se un par de mesiños. E despois, pois sempre tivemos, cando comezamos todo o proxecto do Ferrado, sempre houve un tema que nos chamou moitísimo a atención, que son as xirias gremiais, non? As criptolinguas que se falaron no país, especificamente o barallete, que era principalmente o dos afiadores e paragüeiros de Nogueira de Ramuín, o cavaqueiro, que era o que falaban os telleiros do Rosal, e sobre todo o verbo xido dos arginas, dos canteiros. Temos varios contactos xa para o verbo xío, de feito estivemos a piques de gravalo, pero por cuestións de saúde non tivemos sorte. E haber algo por ali, porque, bueno, a fin de contas, tamén son patrimonio inmaterial do país. De feito, para mí, unha das palabras máis bonitas dentro deste galego tan rico que temos, en barallete, nesta lingua dos afiadores e dos paragüeiros de Nogueira de Ramuín, que por eso precisamente o Centro Social de Ourense é chamado de Agalleira, porque a Agalleira é como sería Galiza, non? No barallete.
E a palabra gaita, tamén porque eu son gaiteiro, non tiro moito por ali, pero a palabra gaita eu acho que é unha fermosura no idioma do barallete, que é a barrosenta da galleira, entendendo por barrosenta música e por galleira a Galiza. Entón, a palabra para decir gaita é a música da Galiza, o espírito da nación, o instrumento nacional. E logo, pois, os artigos que veñan será como vayan vindo para o país. Basicamente, nós escribimos case sempre da actualidade, así que como vaya vindo, irá recibindo. Despois, o que comentabas do tema presencial, un pouco complicado porque cada un estamos nunha punta, entonces... Claro. Facemos xira mundial, o Ferrado Roadshow, sí. Podemos ir, sí, por moitos sitios. Sí, vides a Nova York, vale. Despois a Barcelona. Sí. Pois seguro que tería moita acollida que fixera de salir, E logo... Pero nunca se sabe. Se non que lle pregunten a Lucía que a Guardia Urbana lle roubou a pandeireta. O sea, con final feliz, bueno. Bueno, con final feliz porque Xavier Díaz me regalou unha, pero bueno, a multa tuven que pagala e iso todo. Claro. Sí, eso, aparte que se fixera tamén bastante viral o tema ese e tal. Sí, a verdade é que ao principio, o primeiro día enfadámonos que éramos varios, a parte era o Día das Letras Galegas, estábamos aí celebrando, e nada, ao principio, pois nada, enfadeime, despois tomeimo la coña, despois xa foi como, bueno, cando me chegou a reclamación que lle fixen a Guardia Urbana cancelada outra vez, foi como, a ver, isto non o vou deixar aquí. Entonces, puxenme a escribir, que ao final é o que me lo fago, tuvo éxito e tuve a suerte de que Xavier Díaz me regalou unha e me invitou ao seu concierto. E agora xa teño pandereta. Pois sí, eso, dentro do malo, tivo un final pois mellor do esperado, non? Pero Sí. logo hai un tema que xa me esquecía completamente, pero que nos fixaron no Instagram, non? E é se algunha persoa en algún momento tivese interese pois de querer facer parte do Ferrado, tedes espazos para vehiculizalo ou como organizades todo iso? Pois, primeiro, antes de nada, tens que ser socio do Deportivo de La Coruña. Nada. Máis que benvido. Temos aí dentro da página web, poden velo, contacto@oferrado.gal. Quen queira colaborar, por favor, que nos envíe artigos, nos maquetámolos, publicarémolos, prometémolo. Sempre que sexan en chave de país. Que non quere dicir nada, quere dicir que aquí pois que non se carguen nin contra, que non digan a lingua galega, tería que desaparecer, evidentemente. É que sexa moza ou mozo, entendo, non? Sí, home, a ver, tamén, se é do inserso, pois tamén lle facemos o asunto, pero normal, pois sí, que pertenza un pouco á mocidade, non? Para ter esa idea de como percibe o país a xente moza da terra. Ben, Unha cousa que eu non contei antes, que se me acaba de vir agora a cabeza, cando contei, o sea, cando nos preguntache por que quixéramos formar parte do Ferrado e tal, eu en parte foi por eso, porque era xente nova e eu son dunha zona na que estaba un pouco cansada de que a única persona nova que fixese cousas fose eu, que tamén hai xente que as falle, pero bueno, eso foi moi guai, ver outra xente que ten os mesmos intereses que a ti, poder... E quizás o máis bonito, que sea xente nova, porque sempre solemos ser un pouco máis pasotas nestas cousas. Falamos moito de que queremos facer, pero nunca o chegamos a facer de verdad. E o bonito do Ferrado é que é real. Sí, e tamén isto lembrame para o que dicía Lucía, cando comezamos, eu tamén decateime, ostras, somos un pobo de artistas, non? Como di Xurxo Souto, pero que é verdade. E todos estamos facendo cousas, pero remando sosiños. Entón, por que en vez de ir nunha piragua non imos nunha gabarra todos xuntos? E vai, porque pois Lucía o traballo que estaba facendo no Largueiro dos Ancares era brutal. No campo da música, o Luís era o vocalista de Fondo Norte, que foi pois o grupo de punk e referencia galego con letras comprometidas co país. E despois a diversidade que hai, non? De xente, de formacións, pois temos físicos, xente aeroespacial, escribindo sobre o país, sobre o galego, sobre todo. Entón, ese tamén é o Ferrado, non? Esas diferenzas. E tamén xerando contido en galego na internet, que é moi importante e é algo que ao final eu sempre o digo, non? Gusta ou non, internet e as redes sociais, todo iso xa chegou a moito tempo para quedar, é un espazo de socialización enorme,
maior xa que a televisión e que a radio e todo iso, non? Entón, é importante colocar aí no centro tamén o idioma e as problemáticas do país, porque senón ao final a xente o que non, eu sempre digo, o que non ve para a xente non existe. Entón, eu creo que tamén é unha acción moi grande, pois, eso, tanto coa página web, as redes sociais e todo iso, non, pois, a crear espazos e referencia en lingua galega, non? Sí, para mí, bueno, creo que vai, non sei, seguindo o que querías facer, o do que querías falar tamén, Borja, que vai en contra dese corrente de, como, digamos, derrotismo, non? Que a xente di que a xente moza non fala galego, que cada vez hai menos falantes de galego, que o galego non está apenas en redes, aparte de orgullo galego, pero é un espazo de esperanza, digamos, para facer país, pero para demostrar que sí, que a xente moza que está falando galego abertamente en redes, que ten interese en recuperar cousas culturais, recuperar a historia, contar novas historias e facelo todo en galego. Pois sí, porque eso é un tema que precisamente quería comentar, non? Que o de intentar non vivir, non sei como vedes, vivir no derrotismo permanente, sen tampouco vivir nese mundo de fantasía, porque sería irreal tamén, non? Pero, quero dicir, mira, a pregunta fago con unha reflexión. En Orgullo Galego fixemos unha enquisa aos nosos seguidores esta última semana e media, e unha das preguntas era que 3 proxectos coñecían en lingua galega en internet. E moita xente só nos coñecía o a nós ou o digo cho eu, e xa non coñecían moitos proxectos, e nalgúna xente casi ningún, pero tamén era xente de maioridade e logo había xente de menoridade que xa coñecía algún máis. Pero o que quero dicir é que, claro, fronte a iso tes dúas opcións, non? Pois seguir xerando contido, seguir exixindo pois que a nivel mediático institucional se lle dé cancha, visibilidade, seguir creando proxectos, seguir pulando, ou botar as mans a cabeza, laiarte, culpar a xente que non ve nada, non? Entón, sobre todo, sen perder a perspectiva, creo eu, de que a situación podía ser mellor, pero tampouco laiarse permanentemente, porque ao final o derrotismo, vivir permanentemente na derrota, é o peor que lle podemos facer ao idioma, a cultura e ao país, porque ademais eu estou convencido que a xente non quere sumarse a algo que lle están dicindo permanentemente que vai a perder e vai a desaparecer, non? Entón, non sei como vedes este tema. Eu o tema do derrotismo, moito discutín cos meus amigos, é unha cuestión, é a maior lacra que ten este país, sen dúbida, pero de moitos anos atrás. É un país no que o 90% derrotista, o 10% é combativo, e ese 10% conseguiu históricamente que aínda seguísemos a respirar. O derrotismo é unha cuestión que, ademais, a min atravesa moitas veces a cabeza e eu estou cada vez máis convencido que é algo orquestado por esas mesmas forzas que se ofuscaron na ocultación da nosa historia e que pretenderon a desaparición da nosa idiosincrasia. Imos ver, hai unha cousa que é básica, cando o que se precisa é motivación e ter unha moral alta, aínda que sexa falso. Eso é o fundamental, porque ese é o medio para conseguir o fin. Cando hai unha guerra e un país está sufrindo unha malleira nesa guerra, que van dicir os medios de comunicación dese país? Van dicir que están sufrindo unha malleira ou van dicir que van gañando? Van dicir, seguide, resistide, loitade, imos gañando. Pois non é precisamente todo o contrario que estás dicindo ti. Dende que temos uso de conciencia, o bombardeo é absoluto. O galego esmorece, o galego desaparece, xa ninguén o fala, cada vez son menos, non hai relevo xeracional, isto parouse. Quen, como dis ti, quen se vai subir o barco se tío que estáse afundindo a moral? Hai pouco pasou isto co derrotismo cun artigo que fixo El País e despois El Confidencial sobre o tema do apalpador, que tamén foi moi viral, non? Dicían algo así como el tío de Nadal, o orenchero, máis o apalpador, as tradicións vernáculas que se están perdendo. Pero como perdendo? Se a primeira vez que aparece o apalpador na historia recente da Galiza a nivel global é no ano 1992 en Alicerces, que foi unha cuestión que sacou a Comisión Histórica da Xentalla do Pichel, que estaba completamente desaparecido. É dicir, un relato de que é de vitoria, que debería ser de vitoria, de dicir, en un 5% responderan esta enquisa do Aldi que celebraba o apalpador. En 20 anos conseguimos que un 5% do país celebre o apalpador, que vilas como Ribadavia, Pontevedra, Lugo, Ourense, o Cebreiro, Allariz,
saquen o apalpador polas rúas, teñan decoración do apalpador, que empresas como Feiraco publiciten o apalpador, cando estaba completamente desaparecido, ese relato que é de victoria, véndelo como un relato de derrota. É dicir, está desaparecendo. Non está desaparecendo, está reaparecendo en tal caso, que é a cuestión que hai que ter. E coa lingua é igual. A lingua, eu estou farto destas enquisas agora outro día, eu non as leo, non leo ningunha, paso deso. Aquí o que hai que facer é ser combativos, a ir á rúa a falar en galego, punto pelota, xa está. Se temos unha imaxe de moral alta, pois teremos un país con moral alta. E se temos unha imaxe con moral baixa, teremos un país con moral baixa, que é o peor que se pode ter, un país. Unha xente sen amor propio. E xa está. Do derrotismo non vale na pena falar. Pero a min, non sei, como coa miña perspectiva de fora, non me gusta de todo tampouco a palabra combativa, sabes? Porque, non sei, eu creo que o peor enemigo ás veces é a apatía tamén, porque eu vexo moitas veces comentarios sobre, bueno, as mesmas enquisas, que a xente di, por exemplo, bueno, que máis dá? Que a xente fale o que lle salga das narices, sabes? Que cada un fale o que queira, que se queremos falar castelán, pois falemos castelán, se queremos falar galego, pois falemos galego. Claramente se senta ignorante do feito de que hai que facer algo porque unha lingua é maioritaria e outra é minorizada, claro, pero creo que hai moita xente a súa vez que queda con apatética, non? Con apatía con respecto á lingua. Que, bueno, no meu caso, por exemplo, moitísima xente queda como flipando que un americano, pois, aprendese galego, non polo, non sei, non polo mérito de aprender o galego, senón, pero por que che importa a ti o galego? Si os propios galegos non nos importa nada. Entón, é a apatía, é o autoodio, o meu proxecto sobre o viño, por exemplo, pois pasei o verán pasado pois recorrendo Galiza, pois entrevistándome con viticultores, bodegueros, tal. Bueno, non todas as persoas, pero un par de persoas dixéronme, pero para que? Por que estás a facer isto? Si a non lle importa máis que 4 gatos o noso, isto. Si os americanos queren beber o albariño, sí, está moi ben, pero logo a ninguén importa a Ribeira Sacra, a historia do Ribeiro, ou porque Galicia medieval é o único reino medieval cunha copa de viño no seu escudo, que a min pareceme flipante, non? Pero aos propios galegos non lles importa nada, sabes? Entón, é o mesmo coa lingua, é a apatía, é basicamente, bueno, é que eu non crecín falando galego, pois, se ti queres falar galego, pois serás, non sei, un do bloque, ou serás un de eses. Entón, creo, Pablo, que combativo sí, pero máis ben vivir como unha persoa normal para demostrar que sí, pódese vivir unha vida normal, unha vida sen nada máis que vivir unha lingua, porque é a lingua, e xa está. Entendo a túa perspectiva, pero combativa non sei. Sí, 100%. A ver, basicamente a definición que fas ti é a que tal cual. Sí. Por así... O sea, con respecto a eso que dice Noa de que a veces sí que pasa que fais algo e dicenche, pero para que fais eso se non vale nada? Por exemplo, con as palabras, como has apuntado, pero para que se apunta se non vale nada? Para que non sei que, para que non sei cuánto? E a verdade é que dá rabia, porque tú fais as cousas con toda a ilusión do mundo, tal, e ao final é como que te acaban quitando as ganas, eses comentarios así. Aunque, bueno, a mí non as quitan, pero que xa cansa. Entón, igual é iso tamén que somos un grupo de xente moza, porque aínda temos ilusiones, non? Sí. Creo que se vives moitos anos coa derrotismo, coa apatía, coa autoodio, que está por todos lados, aínda que non nacieses con ese autoodio, con ese tal, pois acabas, non sei, manchado por el, non? Acabas contagiando, todo se contagia. Sí. Que nos depende ser a nova... non nós, senón toda a xente galega da nosa idade, o novo resurdimento que borre pois todos eses anos de imposición dun autoodio para poder limpalo, por así dicilo, o que dicías ti, porque non é máis que do que unha mancha. Sí, me comentan por aquí, bueno, deixan un artigo de Galiza Libre sobre a atracción da derrota,
Din por aquí, hola Lucía, Xavier Díaz é unha persoa genial, eu coñecino nun obradoiro que fixo aquí na Argentina. Son gaditano e son neofalante, hai 4 xeracións, os galegos chegaron a Cádiz e agora quero volver a Galiza, estes directos están servindo para aprender, bueno, pois sempre que sirvan, eso é o importante. Pero bueno, tocastes temas que é tal que así, Nos, por exemplo, cando creamos Orgullo Galego, ao principio tampouco eran moitísimos, pero a maioría dos comentarios que nos dicían non, en galego solo non, porque así non vas a chegar a ninguén, eran os propios galegos. Sí. Sin embargo, a xente de fora non tiña ningún problema co idioma, non? E hoxe, bueno, pois chegamos a moita xente cada vez máis, milleiros de persoas fora do país, o mundo da lusofonía, temos 20.000 seguidores entre Brasil e Portugal, non? Logo, temas que tocastes que eu estou moi de acordo, non? Que como enfrentas ti unha batalla, digamos, si a enfrentas dicindo que vamos a perder, a xente ao final pois xa non se vai a sumar a ti. E tamén concordo con Noan que, claro, o que dicimos sempre, non? O galego é o idioma dos galegos, dos que pensan dun xeito, dos que pensan de outro xeito. Entón, ti tes que aspirar a vivir en galego porque vives en Galicia xa, o sea, non por ninguna cuestión máis nin política, nin nada, non. Eu estou moi de acordo, ainda co trasfondo desta situación hai moitas cuestións políticas que, obvio, que non se poden obviar, non? Pero logo tamén hai máis que se traslada, non? Porque eu sigo pensando que non, a cousa non está tan mal e se nos poñemos no contexto europeo de outros povos minorizados, estamos bastante ben, tanto a nivel de falantes, a nivel, pois, de moitísimas cuestións, ou seja, do idioma, mesmamente incluso a percepción que ten moita xente galega que fala castelán, pero do galego, non? Quero dicir, en Vigo este verano houve 40.000 persoas cantando cancións en galego das Tanxugueiras, en Coruña 60.000, outros moitos grupos galegos estiveron enchendo por todo o país, non? Sí. Entón, quero dicir, temos incluso unha base de xente que a día de hoxe non fala galego, pero que no futuro sí, que non mira isto como algo negativo, non? Incluso temos, non sei, a mí se me ocurre un tecido social enorme, o tema do apalpador que comentaba Pablo. O sea, eu lembro, hai 12 anos, cando ainda tiñamos a Revira en Pontevedra, que o tema do apalpador coñecíamolo nos centros sociais, e xa, e a día de hoxe saíu máis de 100 concellos, hai contos, bonecos, sae na televisión, bueno, vai avanzando, non? Incluso, pois, a loita que hai a nivel social co tema dos eólicos, os eucaliptos, a defensa do medio ambiente, Vigo que xera ter as movilizacións obreiras máis grandes de Europa en proporción á poboación, non, de cada cidade. O sea, quero dicir, as cousas non están tan mal como nos lo venden. O tema que estamos asumindo, non, ese discurso. E eu creo que proxectos como a voso, como Orgullo Galego e todo iso, non, pois pulan pois, precisamente en intentar mudar a conciencia da xente e sobre todo o que comentaba Lucía, o de eso para que o faz que non vale para nada, claro. Eso é un derrotismo total, non? Está claro, a fin de contas, co combativo é combater eso, precisamente, combater ese estigma, combater ese estereotipo e seguir facendo a nosa vida en galego como unha vida normal, punto. Mira por onde, aquí chegou pois, o terceiro aprendizaxe que eu tive da muller esta na Habana, que era precisamente ese, cando falábamos, non? Dicía, cando ti vas con moito soño, vas a acabar por desesperar, porque precisamente vas a topar con iso, cun impaís, con moita xente que te vai dicir para que vas facer iso, non o fagas, non vale para nada, non fales o galego, etcétera, etcétera, etcétera. E entón, ela díxome unha frase clásica adaptada ao noso caso, que é o carballo tronza, pero o céspede permanece. Pois é iso, temos que ser céspede, non carballo. Canto máis céspede haxa, canto máis céspede galego, máis nosa será a terra. Pois sí. E fixadevos que aquí en Vigo hai un proxecto que é dos faladoiros, no que se está sumando xente galega que estivo fora, que quere mellorar o seu idioma, pero tamén xente de México, de Madrid, de Venezuela, de moitísimos sitios, ou seja, hai moito traballo social de fondo que hai que ir aproveitando e divulgando, non? Porque eu creo que hai temos unhas forzas vivas moi importantes. Sí, eu creo que está habendo un cambio, a verdad.
Por exemplo, en tema de contido de redes sociais que falábamos antes, hai un montón de contas, de páxinas que están creando en galego, porque o ano pasado, en setiembre estuve facendo o traballo de fin de máster precisamente sobre isto, aquí en Barcelona, porque eu se podo sempre fago as cousas sobre Galicia aquí para dar un pouco a conocer a realidade esa. E fixenos sobre, o sea, as culturas que están pues, en riesgo de desaparecer de algún modo, que era sobre o galego, vaya, e as redes sociais como unha ferramenta útil, e descubrín tantas cousas, tantas iniciativas bonitas, tantos proxectos bonitos, tantas contas bonitas, e o mismo me pasou co Argueiro, que hai moitísima xente facendo cousas, igual hai máis xente facendo cousas das que non fan nada, das que che dicen os comentarios estes feos, pero ao final un sempre se tende a quedar co negativo e non co positivo. E o problema é que non se sabe que existen, que están un pouco aí invisibilizadas na sombra, pero a ver, hai moitísimas cousas. E hai moito futuro e seguirá habendo. E eu que son do rural, máis rural de Galicia, do máis despoblado e tal, que levo toda a vida oindo de que pues, que isto non vale nada, porque queres facer cousas aquí, porque non sei qué, porque non sei cuánto. Ao final hai que facer que non se oe e ya está. Ou responder con argumentos. Eu lembro-me que había hai anos xa, cando fun a Lisboa, creo que era algo así, unha pintada que poñía entre falar e facer hai moito que facer, algo así dicía. Sí. E é moi así, bueno, o que comentas ti das redes sociais é eso, é unha situación, bueno, non moi boa, pero, por exemplo, no Twitch en galego, falo de cifras aproximadas, pero en 2-3 anos pasouse de 3-4 persoas emitindo en galego a que se multiplicou un 500%, non sei se chegou xa a 100 canles ou algo así, ou seja, un crecemento exponencial enorme, e no YouTube en galego tamén, non? Entón, bueno, é co que hai que quedar, vaya. Bueno, e xa para rematar, levamos 1h25, e iso que hai bastante xente conectada aínda, pero para ir rematando, eu quería preguntarnos, vos como persoas, tocando o tema do idioma, non? Como persoas mozas, que sodes, que vos relacionades con persoas mozas, que falades galego, sendo a xente moza pois o futuro do país, non? Que lle diríades pois unha persoa nova, pois que non fala galego pero que quere falalo, que non o fala porque pensa que non o fala ben, ou que lle dá vergoña, ou porque ten medo, ou incluso unha persoa que a día de hoxe non fala galego pero que quereríamos animala, non? A que o falase, que lle diríades a esa xente moza, fuxindo xa o que falamos das mensaxes negativas, pois que lle diríades pois para animarlle a falar galego? Bueno, vou falar primeiro e logo vou ter que desconectarme porque hai que seguir traballando un pouco aquí, sabes? Os americanos vivimos para traballar, así que nada. Pois eu diría a esa persoa, pois, como, primeiro, se eu podo facelo, ti podes facelo. Pero, aparte diso, falo, porque é a túa lingua, fala esa persoa de fora, fala do teu amigo que ven de fora para facer Erasmus ou para estudar ou para tal, porque, al final, a túa cultura, é a túa lingua, é o teu país. Se incluso para ti pareceche pois a cousa máis cotidiana, a cousa máis normal, a cousa máis, é a cousa dos avós, do rural, non me importa nada, pois igual a unha persoa, como a min, pode literalmente cambiar a túa vida, porque eu cheguei a Galicia e ia quedarme un ano, volver a Estados Unidos e facer non sei que, logo quedei en Galicia pois 3 anos, quedei en España 4 anos, agora estou traballando nunha cousa relacionada con que estaba facendo ali, por obra e graza da lingua galega, como se di. Entón, literalmente, pode cambiar vidas, aínda que non a vez. Entón, nada, moitas grazas por invitar. Vou deixar a que Pablo e Lucía rematen. E nada, grazas xente, feliz ano, boas noites. Graciñas a ti. Chao, graciñas. Vai ti, Lucía. Bueno, eu non sei, xa non... Vale, non sei que iba a decir. Tiño pensado, pero olvidouseme. Non sei se vou responder ao que preguntache, pero eu o que vou dicir é a favor dos dialectos estos que temos en Galicia, que son tan bonitos, que a veces non os falamos por vergüenza, porque nos dicen que sonan bruto, que non sei que non sei cuánto, que ao final, que o faledes, que o falen, por favor,
que é o que nos diferencia, o que nos fai distintos. Eu fun desas que, porque, bueno, marchei do meu pueblo nunha edad, o sea, como vulnerable, funme pa ciudad, todo o mundo falaba castellano, entonces acabei cambiando ao castellano de portas pa fora da casa, hasta que na carreira volvín a abrir os ollos e volvín a falar galego sempre, e fui moito máis feliz, a verdad. Cando escribo no galego dos Ancares, que casi sempre teño comentarios de que invento palabras, de que invento un idioma, de que non sei que non sei cuánto, que tamén me acaban ca paciencia. Suelo pasar de casi todo, pero eso non podo porque me pon de moi mala hostia, falando claro, non soporto que me digan eso. E nada, así que faledes galego, que faledes o voso galego das súas zonas e que non renuncien ao que lles fai diferentes. Pois sí. Non sei se respondíme. Sí. Pablo? Pois, sí, eu para rematar, o que lle diría a unha persoa, o argumento que lle daría sería o seguinte: a fin de contas, calquera lingua determina a nosa maneira de ollar o mundo. Entón, as linguas existen por algo. Existen diferentes linguas no mundo por algo, porque non deixan de ser evolucións de miles de anos de historia sobre que non conta máis que a historia dun territorio. A xente que habitou ese territorio, as penurias que tivo ese territorio e as glorias que viviu. Entón, esas linguas que son as que xermolan neses lugares para dar aos seus habitantes nun momento determinado da historia unha maneira para ollar o mundo, esta é a nosa. Entón diría a esa persoa que ele o último chanzo dunha escada infinita que lle legou unha cultura, unha lingua, unha idiosincrasia e unha historia propia para ver o mundo. E que vea o mundo como ten que verse, que dicir coa lingua dese territorio, e que non deixe que iso morra e que veamos o mundo cos ollos dos demais. Pois este é un final perfecto para este directo. Nada, eu moi de acordo co que comentades. Nada, levamos 1 hora e media, entón eu creo que podemos xalo aquí. Dicir, bueno, a xente se entrou tarde ou así, que mañá vai estar xa subido a nosa canle de YouTube, vai estar subido tamén na nosa iVoox en formato podcast, nas nosas redes avisaremos. Dito isto, nada, eu quería agradecervos que estiverades hoxe aquí neste directo, un directo moi interesante no que aprendín moito, que daría para seguir falando moitísimo máis, para benizarvos tamén polo proxecto do Ferrado, que é verdade que é un proxecto moi interesante, que está escribindo cousas moi interesantes, eso, que ten esa labor tan importante aí non de organizar a xente moza, e que nós, pois, sempre que podemos intentamos apoiar, divulgar e tal, eso, e darvos as grazas por estar aquí, Pablo, no teu caso, a segunda vez, Lucía, ti a primeira, e darvos eso, as grazas por facernos un oco para vir este directo. Moitísimas gracias a vos por invitarnos e por deixarnos explicar o noso proxecto. Exacto, gallá non sexa a derradeira vez que esteamos aquí os dous, ben sexa por separado ou xuntos, ou as dúas, pero máis unha vez, moitísimas grazas por ter este altofalante que é a comunidade en galego máis grande da rede, grazas pola labor que levades facendo tantos anos, e moitas grazas para todas as persoas que estiveron seguindo esta conversa hoxe, comentando de maneira activa, e, bueno, para as que a miraron no futuro. Moitas grazas para todos, terra e saúde. Pois sí. Estivemos, creo que, en algún momento máis de 60 persoas, así que moi ben. Dicir antes a xente marche, visitade oferrado.gal, aí a páxina, e nada, con vos xa falarei para facer outra cousiña tamén por separado, e nada. Eu vou continuar un minutiño, pero deixo vos marcha xa, vale? Vale, moitísimas gracias. Chao. Bueno, non sei que vos pareceu, aí está, deixan aí a página oferrado.gal, eu creo que é moi interesante, puidemos ter seguido outra hora máis, pero bueno, hoxe mércores son as 11:05, eu creo que incluso máis adiante podemos facer unha segunda parte. Nada, darvos as grazas a toda a xente que estivo aí, que se suscribiu, que nos comezou a seguir. Como digo, mañá vamos a subir todo isto a iVoox e a YouTube,
aí se poñedes Orgullo Galego estará todo subido. Tamén se vos gusta este contido e o contido que xeramos en Orgullo Galego, pois en orgullogalego.gal tedes un apartado de suscripcións pois para apoiarnos, para que podamos seguir xerando todo este contido. Temos tamén unha tenda online na que podedes mercar e que ademais estes días vamos a sacar aí unha pequena oferta, vamos a poñer os gastos de envío de balde dentro do que o Estado español. Tamén moi importante que nos sigades pois nas redes sociais, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, temos unha canle de Telegram tamén e todo por aí, non? Nada máis, vou ver se podemos facer unha raíz, a ver se dou feito co ordenador, para que non o saiba, unha raíz é que todas as persoas que estades conectadas vamos a ir para outra canle de Twitch dunha persoa que xera en contido en galego. Entón vou a ver se hai alguén e vamos para ali. Vamos a ver. Aquí hai... Vamos a ir a canle de Galizan Gamer, que creo que non lle levo moito tempo sin facerlle raíz. Entón, nada, vamos ir para ali. Nada, novamente, darvos grazas. Nos próximos días anunciaremos novas conversas e tweets. Este ano vamos a empezar a xerar conversas en ebooks tamén, en formato podcast, e nada, estade atentos nas nosas redes porque vamos a ir anunciando todo iso. Entón, nada, vamos para lá, voulle dar a iniciar e vamos a sumarnos para ir a canle de Galizan Gamer. Chao. A ver se vai isto. Aí está. Vamos para lá. Ahora sí, chao.